Boas tardes a todos. Iniciamos esta sesión extraordinaria de pleno. Antes de nada, votamos a urxencia esta sesión ao tratarse de ser extraordinaria e urgente. Votos a favor? Moi ben, apróbase. Punto primeiro. Proposta de aprobación POS Plus adicional 1/2026 para gastos sociais extraordinarios do exercicio 2026. Algunha intervención? Sí, señor Bello. Hola, boas tardes. Nada, sobre o punto que vamos a tratar e votar agora, nada, que está moi ben, o apoio á Diputación, pero solicitaría que bueno, imagino que agora se van facer os orzamentos, e incluir a traballadora social nos orzamentos, porque ata o de agora, como non houve orzamentos desde o ano 2023, se non recordo, na solicitude a Diputación vai a traballadora social para todo o ano, pero non estar incluída esa traballadora nos orzamentos municipais non se pode contratar hasta que aproban o POS, que suele ser en xuño ou así. Entonces perdes pois 5 meses a traballadora do seu servicio. E entón rogaría que se inclúa nos orzamentos para que quede incluída sempre todo o ano e despois a Diputación paga igual todo o ano. Nada máis, gracias. Alguna intervención máis? Ben, pois tomaremos nota de cara aos orzamentos que se están a elaborar nestes días. Teremos en conta a súa proposta, señor Bello. Por lo tanto, votos a favor da proposta? Aprobado por unanimidade. Punto número 2. Proposta de aprobación da segunda fase do POS Plus adicional 4/2025. Sí, señor Bello. Decir, bueno, que van dúas obras, a da pista polideportiva de San Vicente, que é unha demanda histórica dos veciños, o cal me alegro que por fin se lle faga aos veciños de San Vicente, que era a única parroquia que non dispoñía de pista polideportiva, e por fin esperemos que a teña, non? Que saia o proxecto adiante e que poidan ter a pista. E a outra obra é a de Xoavila de Cañás, ali pasar a igrexa para baixo, que vai dar a casa depuradora, e era unha obra que quedara a medias e a completar hasta baixo, e tamén, o sea, estou de acordo, e era moi necesario rematala para que darlle continuidade. Moitas gracias. Moi ben. Algunha intervención? Señora Blanco. Bueno, en relación ás obras do POS, que estamos agora falando, evidentemente vou votar a favor, xa que iban na proposta que tiñamos xa no acordo que chegáramos o ano pasado. Pero, a pesar disto, agradezo que en sucesivas ocasións podamos reunirnos con tempo suficiente, todos os voceiros e voceiras, xa que é posible que teñamos unhas prioridades distintas ás que teña o goberno, non? Creo que nos deben escoitar. É por isto que pedín ao señor Bouriño que para falar do POS do 2026 se convocase a todos os grupos e a unha reunión previa para poder plantexar as nosas ideas con tempo de facer os proxectos se se chegara a ese acordo. Aproveito ahora para informar a veciñanza que esta reunión terá lugar entre todos os voceiros e voceiras o próximo venres ás 11 da mañá. Moitas gracias. Señora Rabuñal. Dende o grupo de alternativa dos veciños alegrámonos de que finalmente
se vai a facer a obra da pista deportiva en San Vicente, que haya tido en consideración o que lle dixemos nos dous plenos anteriores dentro do grupo de alternativa. Vostede no pos 2 levou aquí a obra da humanización da finca en San Vicente, e nós dende aquí dixémoslle que eso non era o que necesitaban os veciños, que o que necesitaban os veciños dende hai tempo e que vostede tiña que haber traído ao pos era a obra da pista deportiva. Alegrámonos tamén que inclúa a iluminación neste proxecto, tal e como nos pedíamos. Ao mesmo tempo, quero explicarlle aos veciños que vostede dixo aquí, diante dos veciños de San Vicente que viñeron da outra vez, igual que están hoxe, máis o resto dos veciños de Carral, que non se podía facer esa obra no pos 2 porque viñan os cartos dados para distintas áreas e non chegaban os cartos para facer esa obra. Eu dixenlle aquí que mentía e dixenlle de todas formas que o iba a documentar. E no último pleno documenteino coas bases e con toda a documentación. Vostede insistiu en que existía un documento onde impedía que esa obra se fixese, porque así o poñía a Diputación. Vostede díxome que me iba a mandar o documento ao día seguinte do pleno. Pedinllo por escrito. Non me mandou nin por escrito, nin voluntariamente pola súa parte. Eu viñen ao Concello. Eu sabía que vostede mentía. E viñen ao Concello, sabe para qué? Para hoxe, diante de todos os veciños de San Vicente e diante de todos os que nos están oindo e vendo decir, e hai testigos diante, un deles o señor Bodelo, e máis os técnicos da primeira planta do Concello, que non existe ningún documento dos que usted di, que era mentira, e que non fixo vostede a pista deportiva nin o levou no proxecto inicial porque non lle daba a gana. Porque usted o que quería era contentar os veciños de San Vicente con un carameliño. Así quedan calados, nunca fixen nada, agora fago, quedan calados e teños contentos. E o documento non existe. Pretendía engañar os veciños e pretendía non facer a pista deportiva. E vendeulles aquí a moto dicindo a eles e máis ao resto dos veciños, dicindo que non chegaban os cartos e que viñan as cantidades dadas para unhas determinadas áreas económicas. Vostede mentiu. E vostede sábeo. Eu viñen a ver o documento porque vostede quedou de mandalo, eu xa sabía que era mentira, pero para poder dicirlle hoxe aos veciños de San Vicente que mentiu. Pero o importante é que os veciños teñan a pista deportiva. Eso era o importante. De todos os xeitos, parécenos vergonzoso o equipo de alternativa dos veciños que coas súas mentiras e coa súa mala xestión se hayan perdido 10.000 euros do pos 2, cando se podía haber metido esa obra nese momento non se perdían os 10.000 euros, 10.000 euros a maiores que hai que meter agora casi na obra porque non chegan os cartos que hai e salen das arcas municipales, e aparte deso, pagar 2 proxectos cando podía haberse feito no pos 2 sin ter que facer outro proxecto agora e ainda encima o peor de todo, que lle minta aos veciños. Non teño nada máis que decir. Moitas gracias, señora Rabuñal. Como ben di vostede, señor Bello, hoxe o que se levan son 2 obras. Unha delas é a canalización, vamos, cubrir as cunetas desde Soavila, onde se rematou hasta onde está o bombeo da depuradora, xa casi no límite co Concello de Abegondo en Figueroa, que é o trozo que falta e que é un montante de 60 e pico mil euros. E por outro lado, traemos a obra de que a instalación da pista multideportiva en San Vicente de Vigo por un montante de 125.000 euros. Quero dicir que estes 125.358,70 céntimos máis 96.000 euros que
foron no anterior pleno, supón máis ou menos, non sei, pero usted sabrá sumar mellor que a min, pero é unha cantidad importante, pasa de 180.000 euros, que é o que falábamos no anterior subvención. De todas formas, podo dicirlle unha cousa, e usted insiste en que minto. Eu non lle minto, enseñei incluso o papel, e posiblemente a proposta que se me fixo, que era 96.000 euros, 96.000 euros, para temas relacionados con medio ambiente, arreglar pistas, terra, movimento de terras, máis ou menos, ou facer xardís ou cousas desas. Por outro lado, había outra partida que era sobre 40.000 euros, que era para temas dotacionais dedicados que a educación e por locales sociales, e outra cantidad que era para inversión en carreteras, en pistas municipales, en inversións destas, que poden durar máis de 5 anos. E, por suposto, que, como comprenderá, o equipo de goberno ahora mesmo está composto por quen está composto, e podo dicirlle que temos os votos suficientes como para levar a cabo estes proxectos e encargalos. E podo dicirlle outra cousa, que usted empezaba a conversación que acaba de dicirme, porque levamos moito tempo, fai moito tempo. Home, fixou 100 días onte que estamos gobernando. 100 días onte. Non sei o tempo que fai que estuveron ustedes, pero podo dicir que menos de 100 días San Vicente de Vigo vai levar unha inversión de 96.000 euros por un lado e outra de 125.000 euros por outra. Unha encatenada ca outra, e serán dos proxectos distintos, pero podránse facer conxuntamente, ou espero que se fagan conxuntamente, que tendrán que salir a licitación, porque aquí o que miramos é de que as obras costen o que costen, non temos que andar rebeixando para poderlas contratar e dalas a dedo. Nós quitamos a licitación como realmente hai que dalas, nin quitamos cachiños para non ter que pedir permisos a outros organismos, como estamos vendo agora nesta pista de Montecelo que quedou desierta porque faltan 50 metros por culpa de non pedir subvención a pedir permiso á Diputación, e quedamos con que esa obra quedou desierta porque estaba mal elaborado o proxecto, porque ustedes así o pediron. Por iso que esas cousas nas imos facer, esperemos que estas obras non queden en baixa, que ao mesmo tempo se poidan facer cos orzamentos que aquí presentan, o presupuesto que aquí presentan. Señora Rabuñal, insisto outra vez, non minto. Señora Rabuñal, non minto. Señora Rabuñal, usted aí aos veciños de Tabeallo que van ter a pista esa de sobre Piñeiro na cal poidan pasear con toda a seguridade, dígalle saber que o diñeiro este tiña que estar invertido totalmente en San Vicente, que non iba a chegar. Por outro lado, dígalle aos nenos e ás maestras do Colexio de Tabeallo que agora mesmo, pois, que non, que había que invertir todo en San Vicente porque o Colexio de Tabeallo non necesitaba de infraestructuras. Por favor, a min pasáronme, ou pasouse, a nivel municipal, de que había que repartir ese diñeiro nesas 3 áreas, e así se encargaron os proxectos, entende? Eu non minto, además enseñei o papel a vostede, enseñeillo, entende? Enseñeillo. E usted ten a obligación de vir aquí, pasados 5 días, quer ver documentación, veña aquí por ela, que eu non lle mando máis. Veña usted, ten dereito, unha vez pasados 5 días, ten usted dereito a vir ver a documentación, considera oportuna. Eu non, en ningún momento lle vou ocultar ningún tipo de documentación, ningún funcionario do que está. Ten que vir unha forma comedida, ten que tamén deixalos traballar, non? Porque todos os veciños de aquí pois teñen algunhas inquietudes e queren tamén que lles sallan as súas cosas adiante. Non vai a ser que agora mesmo que o Concello de Carral, que non vai a pensar usted que inventou a alternativa dos veciños, pois está para todos os veciños e, por suposto, para os distintos grupos políticos. E por iso, señora Rabuñal, insisto outra vez, para nada mentín, e bastante ben se fixo. E, ademais, usted, desde fai tempo que tiña que estar isto feito, eu podo dicirlle que en menos de 100 días, está aprobado financieramente o que é a pista, todo o que é o entorno, a máis a pista de San Vicente, tan reivindicada durante tantos anos. Sí é certo, que a merecen con creces porque é a única parroquia que non ten pista polivalente. Hai algunha parroquia, como é a miña onde nacín, ten 3. San Vicente, que é unha parroquia con máis veciños, non tiña ninguna. Esperemos que agora, a partir do verán, que poidan disfrutar desto que é tan merecido. Por iso que non se preocupe usted, que eu ben sei que usted vela polos intereses dos veciños de San Vicente, eu velo polos intereses dos veciños de San Vicente, pero ao mesmo tempo tamén polo resto das parroquias, por suposto, polos veciños de Tabeallo, polos nenos de Tabeallo, polos veciños de Beira e por todos outros máis. E podo dicirlle algo máis. En canto que fala usted que perdemos 10.000 euros, outros 10.000 euros,
podo dicirlle que, mira, a raíz de perder eses 10.000 euros, sabe que pasou? Que un alcalde, en vez de estar aquí facendo papeliños e mirando o catastro aos veciños e despois estar nos plenos sin falar nada e sin dicir nada, pois podo dicirlle que o alcalde de Carral o que fixo foi a Diputación e dixo, mira, non nos coincidiron ben as cantidades estas e perdemos estes 10.000 euros, que é o que podo facer? E dime, pois trae outro proxecto. E sabe que? Sabe que? Sabe canto ben? 233.200 euros. Para facer a Rúa do Souto, que ustedes, desde o ano 22, que teñen o proxecto, non foron capaces de quitar adiante. Pois xa está aí, na primavera, no verán, estará quitada a contratación. Desos te conta, entende, como hai que ir polos sitios. Señora Rabuñal, desos te conta. Sin nada de pós, nin nada polo estilo. Unha simple subvención nominativa, porque hai que saber petar nas portas, señora Rabuñal. Podo contestar? Eu espero que interveñan. Quero intervir? Pode intervir. Mire, señor Mouriño, usted estáme tomando pelo. Usted estáme tomando pelo, verdad? Usted estáme tomando pelo. Mire, o día que viñen aquí, o escrito que usted me enseñou é un escrito feito polos técnicos que fan aquí o pós. É un escrito feito polos técnicos que fan aquí o pós, donde se limitaba a comunicarlle á Diputación as 3 obras que iban. As 3 obras que levaron vostedes aquí e que trouxeron ao pós, coas cantidades que costaba cada obra. E ese documento vai firmado por vostede, porque dende aquí díxoselle á Diputación, Diputación, estas son as obras que levamos. Isto vale tanto, e isto vale tanto. E firmo o señor Mouriño. Non me tomo pelo, nin a mí nin aos veciños, porque o día que viñen aquí fun a xunta a técnica e a técnica dixo, se non existe tal documento. Non existe tal documento de que a Diputación mandara aquí nada. Non sei do que me falas, pero isto que me está tomando o pelo. Xa lle dixen a usted e ao señor Bodelo, se queren levar esas 3 obras, dígame, pois fixamos esas 3 obras, somos 7 que vamos a votar a favor, e punto. Pero non me tome máis o pelo, nin a mí nin aos veciños. Non yo vou a consentir. E se tan usted di que ten razón, publiqueo en redes sociales, a ver se é verdade ou non. Igual que suelen facer. Publiqueo. Está mentindo. E mire, usted fixo ahora, en 6 meses, esta obra en San Vicente, porque hai cartos. Porque os conseguimos un remanente que nos íbamos a invertir, porque nós tuvemos unha reunión coa Asociación dos Veciños de San Vicente, que estuvo aquí o señor Gestal, e hai veciños aquí de San Vicente que o poden decir e corroborar, en donde cando nos preguntaron como se podía facer esa pista, se lles dixo, pódese meter nunha obra do pós, ou senón cando teñamos o remanente. Entón, usted estuvo 16 anos no equipo de goberno. Podía haber feito a pista se usted fixera unha boa gestión. Pero claro, non o fixo, porque con 3,5 millones de euros de deuda, inevitablemente non podía facer nin a pista, nin o saneamiento, nin devolverlle aos veciños de San Vicente a finca da parcelaria que nos quitou do campo de fútbol. Entón, non nos tomo o pelo. Xa lle digo, se vostede quere meter esas 3 obras, metas. Pero non engañe aos veciños, Eso non o vou a consentir. Señora Rabuñal, eu non a vou engañar e non se altere, que non pasa nada. Viu usted o papel ou non viu usted o papel das 3 obras? As mentiras, sí, claro. Mentira. Señora Rabuñal, pídelle por favor que non me interrumpa. Viu usted o papel na cal había 3 partidas nas cales había unha partida para inversión de viales, outra para relacionados con medio ambiente e outra para dotacional de escolas? Viu, non, verdad? Viu as cantidades, verdad? Aprobamos o pleno pasado, aprobamos esas obras, verdad? Esas obras van a sair adiante, verdad? Estas obras, 2 obras de obra van a sair adiante, verdad? Quere saber usted de que son estas obras? Fala algo usted de remanente en algún sitio por aquí? Son obras da Diputación, de dinheiro da Diputación, do que pagamos nos impuestos, do IRPF, unha cousa e outra, a Diputación mandan ao Estado, o Estado reparte esa Diputación, e a Diputación despois dai aos concellos según os baremos que ten. Isto, de momento, non é o remanente que ustedes falan. O remanente, que un concello teña remanente, é porque os gobernantes son inoperantes.
Porque non me diga usted a min que non hai necesidades no Concello como para ter cartos guardados. Home, eso non vai a pasar, teña completa seguridade. E así fai falta, por calquer circunstancia, solicitar un crédito dentro da lei, que permita que os veciños poidan disfrutar antes calquer tipo de servicio, non teña a dúda que vamos solicitar o crédito que consideramos oportuno. Entende? E poñelle un exemplo. A ver se alguén agora vai esperar a ter os cartos para comprar un piso. Hai outra opción, que é unha hipoteca, non? E ir pagando pouco a pouco, pero disfrutar do piso. Pois se hai alguna necesidade que ahora mesmo non as hai imperiosas, porque como ustedes non gastaron, que non souperon gastar, non souperon invertir, polo tanto vamos a ter moito remanente e entendemos que podemos acometer un montón de obras no pouco tempo que queda a legislatura. E garantízolle que non vai haber remanente, porque se vai a gastar todo. E sabe por que se vai a gastar todo? Porque se van a solicitar crédito ou van a solicitar proxectos. Porque, señora Rabuñal, dese conta usted, coño, levamos 100 días aquí, 100 días, non 6 meses. A ver usted agora, faiselle moito tempo, pero, levamos na máis que 100 días. 100 días na máis. 100 días. E en 100 días, pois, solucionamos o problema de San Vicente, solucionamos o problema, parte das moitas necesidades que tiñan os veciños de Tabeallo, solucionamos moitas outras cousas pequenas que ustedes consideraban que eran unha barbaridade, como pode ser os alumados nos polideportivos, ou cousas desas, que son do máis simple que pode haber. E hasta puxemos o alumbrado en tempo de Navidad. E é por iso que, señora Rabuñal, vou a decir que se usted pensa que lle mentín, está equivocada. E se usted insiste que eu que lle mentín, sigue estando equivocada. Pero podo dicirlle unha cousa, que esas 3 obras que se aprobaron no pleno anterior van ser realidade. E estas 2 obras que vamos a aprobar agora neste pleno van ser realidade. E outra obra máis que vamos a aprobar no pleno de diciembre vai ser outra realidade, que vai ser a humanización da Rúa do Souto. E posiblemente, hasta tiña que votar a favor dos orzamentos, porque vai ser encontrar que temos uns orzamentos que non vai a poder decir que non. Xa verá. E incluso gastando o remanente que ustedes non superon gastar nin invertir. Votos a favor da proposta? Aprobada por unanimidade. E outro punto temos agora? Terceiro punto. Proposta de desestimación do recurso de reposición interposto por dona Rocío Rabuñal Bouzas en calidade de concelleira e como voceira do Grupo de Alternativa dos Veciños de Carral contra o acordo do Pleno do Concello de Carral de data 23 de outubro de 2025, polo que se determina a dedicación exclusiva en relación co cargo da alcaldía. Alguna intervención? Sí, señor Bello. Gracias. Entendo que este recurso de reposición é outra das patrañas do señor García Seoane Gelo para intentar destabilizar o goberno municipal. Pouco máis hai que decir. Hai un informe que desestima ese recurso e nada máis. Señora Blanco. No caso do Partido Socialista, en relación a este recurso, que previsiblemente, se caerá, votaremos abstención. E por qué? Porque nos non vamos a entrar neste tipo de liortas, nin para uns, nin para un lado, nin para o outro. Quero dicir, eu considero que o pleno estaba suficientemente claro. Nos estamos aquí para aportar e non para buscar excusas e desprestixiar nin aos uns nin aos outros. E por iso pido aos grupos, os 2 grupos, os concelleiros non adscritos, que acepten os acordos do pleno, tanto con respecto ás 3 retribucións como o señor Mouriño, con respectivo ás mocións aprobadas neste pleno, que van varias mocións aprobadas a iniciativa do Partido Socialista e que tampouco está levando a cabo. Entonces, respetemos todos os acordos plenarios, por favor. Te vais que decir. Felices festas, feliz ano, que creo que é a última intervención que terei hoxe. Señora Rabuñal. Vostede levou o día 23 de outubro, tuvo que lugar un pleno para aprobar a retribución do seu soldo como alcalde. Nese momento,
Eva, non estaba de secretaria, estaba en función Sonia. Eu quero explicar por que se votou aquí en contra e por que se presentou este recurso de reposición. Nese pleno, houve unha comisión informativa previa en donde o señor alcalde nos mandaron a documentación donde o señor alcalde iba a ganar 10.000 euros a maiores do que ganaba o anterior alcalde Javier Gestal. O mesmo día da comisión informativa, ás 4 da tarde, recibimos os informes de intervención donde fan mención a esa mesma cantidade. Viñamos á comisión informativa e eu preguntei con que fecha de efectos era alta e dixéronme con fechas de efectos do 25 de setembro e deixei constancia de que non se nos había dado copia do decreto donde poñía eso. Ese mismo día, ás 9:45 da noite, mándasenos a comunicación para o pleno que tería lugar os xoves. E mándase o mismo informe de intervención que nos mandaron ás 4 da tarde, donde poñía 50 e pico mil euros máis a Seguridade Social, o que extendía uns 70.000 euros. Na comisión informativa, o alcalde dixo que estaba mal o sueldo, que as técnicas que se habían equivocado e que o sueldo correcto era o do anterior alcalde. Celebramos o pleno, ese xoves, e seguimos en decreto, sen poder ver o decreto donde poñía nin a fecha da alta, sin poder ver os sueldos, sin poder ver o que poñía o decreto do 25 de setembro. Pedín o decreto en 2 ocasións por escrito. Non se me entregou o decreto. Entregósenos o decreto a min e a todos os concelleiros hai 15 días no pleno do 27 de novembro, cando se nos deron todos os decretos que habían feito. Foi aí cando tivemos conocemento de que era o que poñía. Hai un decreto feito pola secretaria, un informe feito pola secretaria en funcións nese momento, donde fala que o sueldo do alcalde vai a ser o do mesmo alcalde anterior e que non fai falta leválo a pleno. Encontrámonos con un decreto de finales de outubro, donde din que o sueldo sigue sendo o mesmo que o do alcalde anterior, pero que se deixe sin efecto o acordo do ano 2023. Son unha serie de incongruencias seguido, que nos levan a presentar un recurso. Pensan vostedes que imos a votar a favor dunhos sueldos dun alcalde onde están cantidades que non coinciden, datas que non coinciden, informes que non coinciden? Fixemos o decreto de reposición, por suposto. Estou no meu dereito como voceira e como concejala a facer ese decreto. Quero deixar constancia, ademais, dunha cousa maiores. Vostede, señor Mouriño, en dous plenos, diante de todo o pueblo, acusoume de usurpacións de funcións públicas por haber feito un informe técnico xurídico. Vostede, diante de todo o mundo, insinuou e dixo claramente que eu había feito ese informe e que estaba usurpando funcións públicas. O informe que fai a secretaria e que nos fai chegar a todos pon que se cumplen as normas para poder pedir ese escrito de reposición, que se están cumplindo as formalidades e que se achega un informe técnico xurídico que forma parte do escrito do recurso de reposición. E advirte a secretaria, que tampouco entendo a que ven esa advertencia, de que en caso de que ese informe técnico xurídico se fixese separado, podería considerarse que é unha usurpación de funcións públicas e que non se considera que eu teña unhas competencias como concejala para poder facelo. Voulles explicar. Primeiro, dende o día 10 de setembro estamos na oposición e dende a oposición podemos fiscalizar externamente e vigilar porque se cumpla todo o que fai o equipo de goberno. Autorízanos a norma e é o noso deber e obligación. Sabe vostede o que é isto? Este é o meu título, dende o ano 2000. Son graduada social. E un graduado social, por si non o saben,
por si non o saben, ten o deber e obligación e ten a capacidade xurídica suficiente para poder facer un informe técnico xurídico en tema de altas e de temas relacionados con todo o que ten que ver coa seguridade social. Aínda así, o informe xurídico que fixen non o fixen como graduada social, nin o firmei como graduada social, nin cobrei por facelo. Sabe como fixen? Como voceira do grupo de alternativa dos veciños, porque teño todo o dereito do mundo, igual que o grupo de alternativa, a facelo. En ningún momento suplantei ningunha identidade, porque non firmei como secretaria, nin firmei como interventora, nin ese informe saliu do Concello para fora. Foi un informe que vai unido ao escrito, tal e como presentei e como puxen, que se rexistre a solicitude simultánea dos 3 documentos. Entón, dito isto, señor Mouriño, non lle vou a consentir en ningún momento que públicamente me acuse de algo que non é verdad. E non lle vou a consentir que diga que eu fixen usurpación pública de funcións. Porque, mire, usurpación pública de funcións permitiulle a usted, aos concejales que o acompañaron durante un mes e medio, sin ter as concejalías asignadas e anduveron representando o Concello como concejales sin competencias. E usurpación de funcións públicas é as que está facendo aquel señor, aquel que sin poder facelas, usted ya se está permitindo, atendendo en despachos do Concello, asistindo a actos, conducindo o coche do Concello, presentándose representando as empresas, acudindo a falar coas asociacións e ofrecéndolle o deme a mona, por decirlo de alguma maneira, como se ele fora o que mandara no Concello. Eso son usurpacións públicas. E mire, pedímoslle por escrito, que Eva nese momento non estaba, pero hai varios informes solicitados para que nos contesten e nos expliquen en calidade de que o está facendo. Porque eso é un delito penal, non sei se o sabe. Eso sí que son usurpacións públicas. E sabe, está denunciado no Valedor do Pobo. E se non lle chegou hoxe, chegaralle nos próximos días, porque está admitido a trámite. Entón, voulle dicir unha sola vez. Non vou a consentir baixo ningún concepto que se me acuse de algo que non é verdade. Porque, mire, non me vai temblar a man en ir a onde teña que ir e levalo a onde o teña que levar. Moitas gracias, señora Rabuñal. A verdade é que teño unha capacidade de traballo. Se dedicaran a facer ben, en vez de andar espiando por aí e mirando de facer mal, bastante mellor lle sería. De todas as formas, señora Rabuñal, eu vexo aquí o papel seu, porque está no expediente, non? No cal pon informe técnico xurídico. Imposibilidade de que o alcalde perciba retribucións ou cotizacións desde a data de alta seguridade social sen previo acordo plenario de dedicación e soldo. Usted non se entera de nada. E non é que se entere de nada. Despois que encima de ver o informe dos servicios jurídicos do Concello, de ver o informe dos servicios de secretaría, e ainda sigue dándolle voltas a cousa. Eu explicolle para que os veciños o poidan saber, non? Porque ao mellor está falando usted de tantas cantidades, tantas fechas, tantas cousas. É así de simple. Usted dixo fai un momento que a partir do día de setembro usted estaba na oposición. E é certo. Ustedes, tanto vostede como o señor Nerea, como o asesor, a partir de aos poucos días, pararon de percibir as retribucións que estaban cobrando, que eran aproximadamente 5.400 euros ao mes, por lo menos, non? Pero, aparte deso, como deixaron de percibir esas cantidades, usted presenta un escrito dicindo que o alcalde que non pode cobrar hasta que se aprobe no pleno a súa dedicación. E usted non se sabe que no ano 2023, cando o señor alcalde, o que está calado, tomou posesión e cando se constituíu o equipo de goberno, aprobou por señor alcalde unha cantidad a percibir. E o alcalde é o alcalde. Entende?
Os tenientes de alcalde son tenientes de alcalde e os concejales delegados son concejales delegados e teñen as atribucións polo concejalía, non pola persona en sí, non? A veces se entera. E resulta que o señor Mouriño, que agora é alcalde, pois estaba percibindo outros salarios por parte da Diputación. E mentras non se dou de baixa na Diputación, que foi sobre o 15, 16, 17 de setembro, non me acordo máis ou menos, pois o señor Mouriño non pasou a percibir ningún cargo, ningún diñeiro por parte do Concello de Carral. Si, no 23 de outubro, me parece que foi, ou de setembro, máis ou menos, cando estaba constituído xa o que era a corporación. Non lle podo dicir exactamente a fecha. Pero, bueno, eu botei uns días sin cobrar ainda. Desde o día 10 hasta o 20 e pico de outubro, non cobrei nada. Desde setembro hasta outubro, me parece. Non me acordo, pero creo que hasta o 24 de outubro ou así non cobrei nada. Como se cobrara? 23. Bueno, hasta o 23. Ala. E iso foi o que pasou, entende? Que non había tanta ansia por ter que cobrar. E sabe que lle vou dicir outra cousa. Vostede presenta un informe técnico xurídico. É este que vostede presenta aquí. Son estas cousiñas. Vostede sabe que para presentar un informe técnico xurídico vostede ten que ter unha cualificación. Eu alegro-me moitismo que sea graduado social. Alegro-me todo o que vostede considere. Pero si lle podo dicir unha cousa. Quen levanta ata ahora mesmo aquí neste concello é esta persona que me acompaña aquí ao lado, non? E podo dicirlle non está en forma de secretaría. Non vexo un caralho, non tiña gafas. Busco las atribuciones. Sí, el informe de secretaría. Aquí está, el informe de secretaría, eu caldo buscando usted. Usted leu, non? Leu o informe de secretaría? Por suposto. Sabe o que di o punto sexto? Por suposto. Despois de aclarar todo, é dicir que realmente o alcalde podía xa percibir a partir do 10, entende? Podía con carácter retroactivo xa percibir o salario que estaba percibindo ese señor. Porque ademais a cantidad que aparece, 54.000 euros, usted que eu pretendía cobrar 54.000 euros, era o que pertenecía aos ayuntamientos de 5 a 10.000 habitantes, entende? E os servicios jurídicos, os servicios de intervención consideraron, é dicir, pois teu que debe cobrar ou eu que vai a cobrar. Consideramos tamén, despois, reuníndolos os distintos compañeros, pois que era excesivo, entende? E para que non ustedes non puxeran o grito no ceo, cobrar igual que cobraba o señor anterior alcalde, o señor que está calado. E eu se lle vou dicir o seguinte, non? Que é o sexto. Por outra banda, advírtese por esta secretaría que o recurso de reposición acompáñase dun documento identificado como informe técnico xurídico. É asinado pola concelleira doña Rocío Rabuñal Bouzas e que podería considerarse como a fundamentación xurídica do recurso, pois de telo en conta de xeito independente pode entenderse que existe unha usurpación de funcións. Pois a asignatura de informes técnicos xurídicos debe considerarse como unha función reservada a aquelas persoas ou profesionales coa competencia técnica e legal específica no asunto, sempre acreditando a súa titulación e colexiación. Vale? No seu caso, sen que conste que a señora concelleira dispoña de ela. E pon aquí este papel. Por lo tanto, se usted anda dicindo que minte, que Mouriño que minte, non minta usted, porque aquí pon doña Rocío Rabuñal Bouzas, voceira do Grupo Alternativa dos Veciños. E a voceira da Alternativa dos Veciños é a voceira da Alternativa dos Veciños. E vou dicir unha cosa. Está contenta usted con este informe?
Ou vai a seguir dándolle para diante a cousa? Vai seguir mandando escritos? Sí. Vai seguir denunciando e vai facer todo o que considera usted oportuno. Non lle chega, perdone, despois fala usted, non lle chega con estes informes, non? Nin do jurídico, nin o de secretaría. Non lle chegan. Ben, usted siga para diante que non pasa nada. Vexo que non teño moito que facer. Podo contestarlle agora? Por suposto. Mire, quen parece que non se enterou de nada do que dixen parece que foi vostede. Expliqueille que son graduada social. E un graduado social, colexiado, ten a capacidade para poder facer informes técnicos xurídicos. Eso non quere decir que eu o fixera en calidade de graduada social. Vale? Porque xa lle expliquei que eu non cobrei por facer ese informe. E non me fixo falta o señor Ángel García Seoane para facelo. Que lle quede claro ao señor Bello. Entón, dito isto, un graduado social puede y debe emitir informes jurídicos sobre cuestiones laborales y de la seguridad social como el alta de un alcalde, sobre todo si hay dudas sobre la legalidad o la adecuación a la normativa. Un graduado social tiene plena capacidad para elaborar informes técnicos jurídicos que analicen si un alta de un cargo incluido el alcalde es correcto o no, aportando rigor técnico y legal para la buena gestión pública. Independientemente de eso, eu xa lle expliquei que o fixen como voceira do grupo de alternativa dos veciños, porque consideramos que hai incongruencias e porque consideramos que nos faltaba información. Vostedes non nos deron nin o decreto do seu nombramento. Pedímolo, non nos lo deron, preguntamos, non nos lo deron. Sabe cando nos chegou? Xa lle dixen, hai 15 días. E usted pode darlle 1000 voltas, e pode intentar confundir, e pode darlle 1000 voltas, o que usted queira. Estou dicindo que como graduada social podíamoslo facer. E usted acaba de lelo aí. Non foi separado do informe. O informe foi presentado simultaneamente co recurso de reposición. Formaba parte do recurso. Entón, Mouriño, se non entende, volvo a ler. E xa lle dixen que non vou a consentir que se volva a poñer en duda algo que é mentira. Insisto, señora Rabuñal, eu vexo que usted, pois que alégrome, felicitoa polo titulación que vostede ten. Usted o que si fai aquí é presentarse como voceira, entende? Por lo tanto, usted non ten cualificación, e así o transmiten aquí, incluso, dicir, aparte de non ter razón. Eu discrepo do señor Bello, porque eu creo que isto non saliu do alcalde de Oleiros, porque o alcalde de Oleiros é máis inteligente. Eu penso que estas cousas, estas burradas, non se fan en outros sitios, ni se atreven a facela personas así, con tanta lixeireza. E falando, ademais, de cousas normais. Sabe usted de sobra que dos día 11 de setembro eu son o alcalde de Carral, porque ben viu que pasou no polideportivo e, polo tanto, ben sabe usted que a partir do 12 de setembro eu era o alcalde de Carral. E se usted tiña a obsesión de non querer que o Concello ou o alcalde de Carral cobrara, pois hasta tardou tempo en cobrar, entende? Tampouco non era a obsesión de cobrar ao día seguinte. Cobraba da Diputación, Mouriño. Por eso, pero non teña usted maior inconveniente en pensar que eu botei hasta días sin cobrar, Acórdome a primeira vez que me chamou o señor alcalde saliente, eran 15 días, pasaban 15 días e non lle aprobábamos os presupuestos, o que eran nombramientos, alá polo ano 2019, e chamoume, dixeme, José Luís, e que levo 15 días sin cobrar? Pois eu botei máis e non o chamei a usted para que me aprobara o tema, porque legalmente xa podía cobrar o día seguinte de haber dado de baixa da Diputación. Polo tanto, queda desestimado ese... Hai que votarlo, sí. Cos votos... Sí, perdón, señor Bello. Bueno, nada, decir que eu creo que
que un pleno municipal é algo máis serio que vir aquí enseñar títulos e esas cousas, non? Eu creo que os veciños non se merecen isto. Referido ao punto, e siguen dando voltas, bueno, hasta onde as miñas capacidades dan, pareceme ben que teña titulación, pero para firmar ese informe terá que firmar co número de colexiada e como persoa xurídica. E física, teño a palabra, por favor, aprenda a respetar. Terá que firmar, non como portavoz. Se o firma como portavoz, xa non é a técnica que fai o informe. É un simple comentario e fora, porque me aburría xa o tema ese. E creo que os veciños tamén. Non entendo, teño unha obsesión comigo. É descomunal isto xa. Xa por alusión, non? Que non ven nada ao punto do día, pero aquí é que xa me aburre tanto meter papelitos e venga todos os plenos. Veñan falar de propostas, de cousas dos veciños, non de Fran Bello, que teñen unha obsesión aos veciños, pouco lles importa o de Fran Bello. Dime que asisto a actos, ostras. E logo, os veciños están asistindo a un acto tamén, que é un pleno municipal, ou van a unha presentación do libro. Eu, como veciño, non podo ir a unha presentación. Como veciño, E despois, como concelleiro, podo ir a onde me dé a gana. O acto que me dé a gana. Non van ustedes. Se me ven é porque van ustedes. E ustedes poden, eu non. Que pasa? Ahora, de repente, ostras, son aquí... Que pasa? Teño prohibido a entrada. Ou algo. É que a obsesión estáse pasando xa. Despois... que conduzo un coche ao Concello, imagino que se refire ao coche de Protección Civil. Se non o sabe, eu son voluntario de Protección Civil. Vale, teñan cuidado co que andan dicindo, porque din cada tontería aquí que xa é pasarse un pouco da raya. Vale, e iba a unha cousa de Protección Civil. Se quere, que vai pedir agora tamén, claro, que está acostumbrado, mañá xa mete un papeliño e pide a ver a que fun. Pois tranquila que está dado de alta no programa da Xunta, está avisado de que se salió ese servicio. Despois, que non me podo reunir cas asociacións. Eu podo me reunir ca asociación que me dé a gana. Como calquer concelleiro, os 13 que están aquí. Pódense reunir ca asociación veciño que lle dé a gana. Para iso elixiron os veciños, E recórdolle, eu fui elixido polos veciños. Podo falar con quen me dé a gana. Entón, paren de dicir tonterías. Creo que todo ten un límite, E veñan e fagan propostas, Joder, vamos falar de cosas para intentar mellorar algo isto, porque veñen agora, antes xa, é que xa non quixen intervir. Veñen agora que a pista de San Vicente, que porque a pediron, agora fixos a pista de San Vicente, porque dixeron outro día no pleno. A ver, que a mí me dá igual, que me alegro que se faga a pista de San Vicente, pero non digamos tonterías, é que non as cree nadie. Porque puxeron nas redes e o dixeron no pleno. O sea, botaron aquí 6 anos non se fixo. E o sea, viña a falar tamén despois de remanente. Deixamos remanente. Usted levaba 6 meses. Que remanente deixou? Se levaba 6 meses no goberno. A ver, sexamos un pouco sensatos. 6 meses, un ano que fora. A ver. E nada, tamén quería intervir, porque antes recordouno Patricia de desearlle bo Nadal aos veciños, que supoño que será o último pleno. Gracias. Votos a favor da proposta de desestimación do recurso de reposición interposto por doña Rocío Ramuñal Bouzas en calidad de concelleira e como voceira do Grupo de Alternativa dos Veciños de Carral. Votos en contra. Aprobado cos... abstencións. Aprobado cos votos dos membros non adscritos. Grupo Popular, abstención do Grupo Mixto Socialista, un voto, e 4 votos en contra da Alternativa dos Veciños. 5, perdón. Sin máis puntos que tratar, levántase a sesión.